Que hai familia? Oxe xa me colledes cas mans na masa. Estamos rematando de cocer as nosas placas para os canelóns. Oxe vamos a facer unha receita de canelóns cun preve moi especial, moi saboroso. Cuns lagostinos, leite, fariña, manteiga, un poquinho de salsa de tomate, unhas verduriñas e un queixo curado galego. Pero para o recheo non vamos a pasar traballo hoxe. Xa sabedes aquí en Galiza temos moi bons produtos en fresco, pero tamén temos empresas que transforman eses produtos e nos fan uns elaborados fantásticos. Hoxe vamos a rechealo de un paté de polvo con grelos. Rafa, eres quen de conseguilo? ¡Hasta logo! Oído en Esgos, chef, provincia de Ourense. Aquí Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Non mo pos fácil, porque paté de polvo con grelos, pois, é algo moi específico. Pero ollo, porque aquí dixéronme que hai un paté de categoría, e se non, saberás. Por certo, sabes por que o marisco ven do mar? Porque se viñera de Francia, sería Francisco. Estou con Carlos, responsable de Conservas Mar e Terra, aquí en Esgos. Graciñas por recibirnos, Carlos. A vos. Resulta que o cociñeiro encargoume algo moi concreto, e a ver se vin o sitio adecuado, encargoume que lle levara paté de polvo con grelos. Ti fas isto? Está no sitio correcto, sí, señor. Pois menos mal, porque senón menudo compromiso. Que outros patés elaborades aquí? Pois mira, damos pratos tradicionais da cocina galega e da cocina española, como pode ser paté de centollo, paté de pulpo a la gallega, paté de lacón con grelos, paté ibérico, que mezclamos unha mezcla de jamón con tomate que resulta moi rico a la gente, paté de gambas o ajillo, que rico. Paté de chipirón e su tinta. Están os do equipo aí detrás relambéndose xa. Como é o proceso para chegar a isto que temos aquí diante? Como é o proceso? Pois o proceso é como un plato tradicional da cociña. Leva pulpo, leva grelo, leva patata, leva aceite de oliva virgen extra... Cócese naturalmente, como sempre. Cocémolo, buscamos unha receta que mezcle, que dé unha textura adecuada e idónea. Non leva nada de conservantes, non leva nada de colorantes. Todo natural. Todo natural, o mesmo polvo, a mesma patata galega, o grelo de aquí da zona. De feito, estamos compañeiros agora mesmo elaborando, non? Están co grelo aí as voltas. Sí, estamos en época de grelo, estamos en enero, febrero, e agora chega o carnaval, e todo o mundo empeza a comer grelos. É o momento que sale o grelo, entón é época de elaboralo, de recollelo e envasalo para logo conseguir este pulpo. O sea, cócese todo iso, tal cual, para chegar o que sería o que se emprata, neste caso. Despois que se fai trituras ou como? Trituramos o grelo, trituramos todo con polvo, ca patata, aceite de oliva virgen extra, sempre produtos de calidade, e facemos unha textura adecuada para que saca un paté rico. Que rico, que rico. Dime unha receita, o mellor, como se come, eu sei que, imagino que nunha tosta, non? Pero unha receita, ti sabes algunha? Ocórresete? Pois, a ver, eu creo que con calquer un poquinho de arroz blanco e botándolle un poquito de paté de pulpo, dalle o sabor adecuado, non? O sea, eu que o ideal é con unha pequena tosta, non? Un poquito de aceite, incluso un poquito de pimentón por encima tamén, dalle o pun tamén, picante ou dulce, depende de como lle gusta a xente, claro. Eu digo che que esteas atento, porque eu sei que isto lle vale ao compañeiro, a Miguel, porque vai a facer algo, non sei se con canelóns. Como ves? Tamén, pode ser interesante. Miguel, estaremos atentos. Graciñas, Carlos. Moi ben, a vos. Gracias. Gracias, capitán. Bueno, fixádevos que produtazo temos aquí. Como ben decía antes, aquí en Galiza temos moi bo produto, pero tamén empresas que con ese produto tan bo, pois nos fan estes elaborados que nos vamos a aproveitarnos deles hoxe. Vamos a comezar facendo o noso preve. Temos dúas partes para o preve. O primeiro, vamos a ter un preve de lagostinos. Por isto necesitamos os lagostinos, unha ceboliña, un par de dentes de allo e un pouquiño de salsa de tomate. Un pouquiño de aceite que vamos a botar. Vamos a prender xa o lume. Moi ben. Pouquiño de aceite para esta primeira parte do preve. Aí está. Que vaya quecendo mentre nos picamos a verduriña. Vamos a picala. Non fai falla que sea demasiado fina, posto que este preve logo vamos a colalo por un coador chinés. Temos
Vamos aí pouquiño a pouco. Vamos a coller esta ferramenta xa para ir botando a verduriña na tarteira. Vamos ca outra metade. Aí vai. Moi ben, pouquiño a pouco. Nesta salsa poderíamos botarlle calquera outra verdura. Un pouco de allo porro, un pouco de pemento, ou en vez do preve de tomate, pois poderíamos usar tomate natural. Podemos engadirlle cantidad de verduras as que máis nos gusten ou que máis teñamos pois na nosa neveira. Moi ben. Por aí, vamos a darlle unha voltiña. Como sempre facemos cando botamos unha verdura a refogar, engadímoslle un pouquiño de sal para que vaya suando, para que vaya soltando os líquidos. E vamos cos dentes de allo. Vamos a pelalos. Aí temos. Vamos a coller un cunco para botar estes lixos. Temos por aquí un cunco pequeno. Así, e así traballamos un pouquiño máis limpo. Aí vai. Vamos con este outro. Que rico allo, verdade? A min é que me gusta botarlo a case todo. Igual que a cebola. Cortámolo en anacos pois irregulares, non fai falla que sea moi picadiño. Porque este o que queremos é que solte todos os seus sabores, os seus aromas, vale? Pero despois o coalo só nos vamos a quedar co líquido deste preve. Moi ben. Temos o outro allo. Aí está. Aí temos por aí. Isto xa podemos retirar. E aquí vamos a pasar unha balletiña para traballar, como sempre, limpio e ordenado. E isto para o lixo e para aquí. Moi ben, pois nada, xa temos isto en marcha. A primeira parte do preve, que se vayan refogando as verduriñas, que vayan suando, soltando a auga e collendo un poquinho de cor. Vamos con o lagostino. O lagostino, neste caso, vamos a engadir enteiros, pero poderíamos facelo cando temos calquera outra receita onde solamente vamos a utilizar as colas do langostino, pois cas cáscaras e cascabezas podemos utilizala para este tipo de preves, como se fose para unha salsa americana, calquera tipo destes preves que porque o sabor destes lagostinos está na cabeza, onde máis está aí na cabeza. Neste caso vamos a engadir os enteiros. O único que vamos a ter cuidado é de sacarlle os bigotes, porque sí que despois nos van a estorbar por aí polo medio do preve. E o coalo igual se nos filtra polo chinés. Sacámoslos así. Moi ben, este xa non teñen, este. Moi ben. Vamos a engadilos. Aí temos. Vamos a pasarlle outra balletiña. Importante despois de traballar sobre todo o marisco crudo e o polo, que son así dos produtos máis perigosos que temos ao traballar. Vamos a lavar un pouquiño as mans. Aí está. Moi ben. Unha vez que tocamos o langostino que está crudo, pois debemos de, para seguir traballando con estos ingredientes, ter as mans lavadas. Vamos a darlle unhas voltiñas e vamos a machacalos. De paso que lle damos unhas voltiñas, vamos a ir machacando un poquinho os lagostinos para que vayan soltando todos eses sabores, incluso ese cor que ten na cabeza. Aí temos. Moi ben. Bueno, isto podemos facelo con outros mariscos calquera, cuns cangrexos, mismamente, ou agora que estamos en tempada do bou de vara, pois hai uns cangrexos que se collen aí na zona da Ría da Arousa que se chaman conguitos ou pateiros, que están boísimos para este tipo de receitas, para facer salsas a min e que me apasionan. Dan moitísimo sabor e moitísimo cor a este tipo de salsas. Bueno, agora con este tipo, tamén con este problema que temos das
alerxias, as intolerancias alimentarias, están saindo tamén un montón de xente que lle ten alerxia ou intolerancia máis que ao propio marisco a eses produtos que se lle botan a estes mariscos que van congelados. Amoníacos e outros produtos que lle engaden cando se congelan para que non se lle poña a cabeza negra así. E hai xente que está collendo esas alerxias ou intolerancias a eses produtos. Temos que ter moito cuidado. Vale. Bueno, isto xa ten un cor e arrecende que mete medo. Vamos a engadirlle o prebe de tomate. Unha lengua, engadimos o prebe. Aí está. Moi ben. Neste caso, como é para... É a primeira parte da nosa salsa, que neste caso vai ser unha bechamel para a cobertura dos canelóns, non lle vamos a engadir viño, pero se fose para un americano ou para outro tipo de salsa para acompañar un arroz, un fondo de arroz así, poderíamos botarlle un poquinho de viño branco, un pouco de coñá, un brandy, calquera alcohol que lle quedaría moi ben. Aí temos. Machacamos un poquinho. Aí está. Vale. Xa temos a nosa leite a quecer. A min gústame, hai xente que fai a bechamel sin quecer o leite, pero a min gústame máis co leite quente, que cando lle botemos que traballe xa antes. Si non, mentras a botamos, mentras empeza a quecer e máis, a min non me gusta tanto. Serán manías de cociñeiro, pero me gusta máis facelo así. De feito, xa temos quente. Vamos a apagarlle e vamos a retirala para aquí para o lado. Xa temos lista para a seguinte parte deste prebe. Vale, seguimos machacando e vamos a engadirlle un chisquiño de auga. Vamos a coller un chisquiño de auga. Nada, unha pelisquiña para que... Aí temos. Nada, como 2 culleradas de auga. Para que solte un pouquiño máis de prebe. E como se vai evaporando, pois só precisamos que un pouquiño do prebe para que lle dé cor e lle dé sabor á nosa bechamel. Aí temos. Vale. Moi ben. Vamos a, mentras isto se termina, nada, un par de minutiños que coza e xa o temos listo. Vamos a comezar ca segunda parte, ca bechamel. Para a bechamel, vamos a botarlle, para que non se nos queime a manteiga, un chorriño de aceite. E a manteiga, aí temos. Prendemos o lume e que se vaya derretindo. Vale, vamos a coller unha lingua para traballar o bechamel. Vale, que vaya derretindo pouquiño a pouco. Aí temos. E así estamos facendo as 2 partes do prebe xa ao mesmo tempo. Na cociña temos que ir traballando e ir compaxinando as cosas ca outras para ter todo ao mesmo tempo, non? Bueno, mirade que corten isto. E isto arrecende que dá medo. Seguimos machacando, vale? Mentras facemos isto, seguimos machacando para que solte todos os sabores da cabeza, do corpo. Aí temos. Buah, que pintaza que ten isto. Isto xa é para coller un anaco de un bolo de pan deses bons que temos galegos e mollar aquí neste prebe xa, directamente. Bueno, xa temos a manteiga xa derretida. Aí temos xa. Vamos a coller a fariña e o leite. Este é un prebe moi sinxelo, unha bechamel, o que único que varía, dependendo se a bechamel a vamos a facer para unhas croquetas ou a vamos a facer, neste caso, para unha cobertura de uns canelons, dunha lasaña, de calquer pasta así, o que cambiamos é a cantidade
de grasa, neste caso de manteiga e aceite, e máis de fariña por litro de leite. Vale? Vale, xa temos... Vamos a facer este paso que en cociña chamámoslle o rux, que é botar a fariña na grasa e cociñamos que se faga unha masiña e temos que cociñala durante un par de minutiños para que perda ese sabor que ten a fariña cru. Vale, non, a min me parece moi desagradable cando comemos unhas croquetas ou unha bechamel de cobertura e sabe a fariña crúa. Por iso vos recomendo que cociñedes aquí sin medo, que non se vai a pasar un par de minutos para que perda eses sabores. Vamos a engadirlle unha pelisca de sal. Aí está. Aí está. Vale, cociñamos. E agora vamos a engadirlle o leite en 3 veces. Vamos a min gústame facelo así. Hai xente que lle bota toda xunta, pero a min gústame ir que se vai incorporando. Unha vez que está cociñado, isto xa está, xa perdeu o sabor a crudo. O noso preve langostinos xa o temos, vamos a apagarlle o lume. Xa está listo. Machacamos un poquinho máis. Aí está. Buah, que pintaza que ten isto. Aí está, vale. Vamos a engadirlle o leite, como ben decía, en 3 veces. Aí. Cociñamos, que se incorpore a esta mestura, ese rux que tiñamos ca fariña e máis ca manteiga, co aceite, o sea, ca grasa que lle metamos. Vale, cociñamos pouquinho a pouco e sin deixar de remover para que se vaya mesturando todo e facendo a salsiña. Xa veredes como enseguida, Hola, pois... veciño. Hombre, Isa, que tal? Moi ben, veño un anaquiño, teño un anaquiño, eso, antes de ir buscar a nena, a facer as actividades. Mira, hoxe, collesme aquí facendo preve... Ai, tes un lote de Pero- cousas, hoxe, Preve, pero en 2 partes. Sabes Bueno, que... pois se precisas axuda, xa me remanjo. Pois casi che vou dicir que sí, porque preciso, mira, coar esta salsa, se Ah, ti moi me ben. botas unha man, xa Veña. tiño por aquí un cunco, e Xa máis deixei o todo. coador chinés, Ah, moi ben. Moi ben. non quero mancharte, ten Veña, cuidadillo. a ver, alónxome. Vale, simplemente vamos botar así, aí, vamos a moi botar ben. todo. Ule ben isto aí. Ule ben, ule ben. Mira, a mí os canelóns encantanme. Sobre todo desa época que tuve en Catalana, que anduve Ah, sí? por ali. Tú estes en Cataluña? Sí, sí, anduve en algo por aí. Si me vas machacando así un pouquiño, ah, apoya, vale. apoya. Eu apoio. E machacasme un pouquiño Sí. para que vaya soltando o Ah, xugo. perfecto, machacos todos. Sí. Ah, moi ben. Pois Ves, sí, andando por aló. Sabes que andos comen moita lo, que é típico? O 26 de decembro, porque é Santo Estevo. Santo Estevo, sí. Efectivamente, porque aló, pois despois do Nadal, a ver, hai quen di que é cociña de aproveitamento para comer as sobras do 25, non do día de Nadal, pero tamén se fan de limpo, como dixo eu, a ver, a xente cociña canelóns. No, esta é unha desas receitas que nos valen perfectamente para aproveitamento de Sí. calquer cousa, Os Dios mío, canelos que de me agobia cocido. esto, chico. Ai, Os canelos de cocido, Ah. claro, claro. eso é que o cocido está bo de En calquer calquera xeito. cousa, sí. Eu creo que chegas á casa de traballar e tes ali cocido frío, hasta está bo así. Pero sí que os canelóns e as lasañas son dese tipo de receitas Sí, que que a máis os entra- cataláns fixeronse moito con ela, non? Porque Sí. é unha receita como toda a pasta que ven de Italia, Sí. pero sí que os cataláns empezaron con esa influencia dos cociñeiros Sí, italianos e fan moito... E aproveitaron e agora eles fan. O que me chamaba a min a atención é que, claro, eu dicía, mira, eu aquí mezclo ou mesturo, vaya, a carne de porco que a de tenreira, pero eles fano de polo tamén, de Claro. 3 carnes. É que eso se pode facer de Tenreira. moitas carnes. Claro. Se pode facer o recheo... De feito, hoxe sabes de que vamos facelo nós? De que? Bueno, de... Ah, esta é salsa, claro. Este é o preve. Eso. É un paté de polvo con grelos. moi ben. Eso é algo pa quitar o hipo. Vamos. Madre mía, que ben. Pois sí, eu, eso, de feito, eu eso herdeino e ahora fago, eu tamén así, os canelóns cas 3 carnes. Porque o polo quedalle ben, Quedalle ben. Dalle aí un puntiño, sí. Incluso si tes un polo asado un día que che sobrou, Sí. pícalo, metes un poquinho de bechamel, un pouco de preve, tamén o faxa co polo Eso os asado. fas. Sí, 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 sí. podes Aí tá, podes pois eu- facelo de moitas formas. Sí, dixen eu, mira, Bueno. isto ademais, a ver, os italianos tamén levaron a súa comida para por donde fomos, Por todos lados, por donde mira, foron, vaya. díxeme xa, isto xa está, vamos, sabes como se di no meu povo? Como? Si está mellor non sirve.
Vamos a retirar isto para aquí. Moi ben. Pois eu dicía, mira, nós, claro, cante emigrou o galego, que levamos o pan e a empanada por onde vayamos. Mira, que cor, que aroma. Isto xa verás agora ainda por riba, vai dar cor a nosa bechamel. Ah, a máis cun corpo, verdad? Que Claro. así. Aí temos, mira, así. Ai, bueno, nunca pensara isto tampouco. Claro. Si unha bechamel podemos tuneala, podemos facela de moitos sabores, non unha bechamel como branca simplemente, porque nós, inda que sea branca, podemos engadirlle diferentes especias, pois noz moscada, pementa, o que máis nos guste. Ou rebaixala, non? Porque eles ali, hai xente que tamén non fai a bechamel enteira, que a rebaixa con salsa de tomate. Claro, Poderías? nos en este caso o que facemos é co preve dos langostinos, Dos langostinos. donde lle metemos tamén un pouquiño dese preve de tomate fritido. Aí. Bueno, eu se non cho vexo botar, diríache que lle botache tomate. Claro, pero a min gusta, sabes cal me gusta moito? Fago moi a menudo con pementos do piquillo. Eses Ah, pementos moi xa ben, veñen en bote, sí. que xa veñen asados. Sí. Vale, pois machúcalos. claro, tes a bechamel xa feita, tritúralo co vaso batedor e bótalos. Ai, pois esta tamén me la quedo, Hombre, ti estás aprendendo Sí, moito. Vou xe ter que cobrar polos trucos, Eu de cada vez que veño, efectivamente. Bueno, pois agora, xa ves, simplemente temos que cociñar un pouquiño hasta que espese un pouquiño esta bechamel, que non vai a quedar como unha bechamel de croquetas. Despois xa os enches. Claro, e agora Ai, enchemos con eso. este. Si me botas unha manciña aí, A ver. pois mira, xa teño aquí preparada como paté. Con este, Xa madre me conseguiu mía. xe Rafa, feito, bueno, un le de Bueno, porque maravilla. non tes aí un cochiño de pan, que senón xa o Xa o probaba. botabas, xa e botabas. Xa o Pois mira. probaba. Botamos así. E valos facer ca manga, así aí. Claro, así para rechear. Mira, si me levantas ti a Así. taza. A ver, como? A ver, Ai, aí a carón, sacamos a non? culler, eso é. Ti volcame así un poquinho a taza, aí, Aí vai. agárrame dela. Sí, sí. Eu meto para dentro. Xa todo. Vai, espera, aí vai. Mira, aí, pouquinho a poucos. Na cociña hai que traballar con tranquilidade. Moi ben. Ah, sí. Sí, que eu ás veces... Poste nerviosa. Vou aí na fura de diante, como digo. É que ás veces na casa, cando temos que facer, pois, para todos, pois mira. Ahora para rechear isto, xa temos a placa cocida e simplemente, mira, vamos botarlle aquí, así un pouquiño. Mira que sinxelo, Xa Bueno, temos. tamén é verdade. E agora xa Mira. enrola. E agora enrolamos aí pouquiño a pouco. Aí, Ai, mira pei que ben feitiño. e logo. Mira pei que Veña, ben... a ver que tal te sale a ti. Mentres eu lle dou voltas aquí. Bueno, a ao ver meu se me preve. saben como a ti. Xa verás como si. O fajo aí unha... Fajo No, unha firma. ti non fajas No, unha estrambolía desas. non, veña. Moi ben. Aí vai, Aí está. Agora, aí. Ah, xa te animo, xa non de un en un. Ti xa vas de dous en dous. Así me gusta. Eu non Eres tiñe un- como... Claro, son unha forraduriña de tempo. No, és unha muller Mírame. atrevida. Aí E vou, agora veña. enrolar aí, pouquiño a pouco. E agora enrolo. Moi Se ben. nos machuco. Bueno, moi ben, Jolines, que Home. xeitosiños. Bueno, os meus non quedan tan feitiños. Como non che van a quedar feitiños? Mira, xa temos aquí unha fonte para Porque ir nos metendo fajo sobra. así, ca manga, como E a logo ti. como faz? Pois ca culler, e voulle botando aí ca culler e non me quedan tan ben feitos, Ah, eh? bueno. Bueno, Fago os outros catro, veña. Ti vaite facendo, que eu voulle dar aquí unhas voltas coa varilla para que se desfaga ben todo. Pois mira, agora comemos a pasta Aí está. al dente, e de todas as maneiras que hai. Pero ti acordaste cando chegou a pasta aquí? E as nosas avós se empezaron a cociñar. E as nosas nais aínda tamén. E as nosas nais. Sí, a miña... E facían un guiso. Bueno, Guiso de aquela macarrón. pasta que se desfacía toda. Bueno, que bueno, cando ibas a bueno. comer era papa. Era papa. Era, a verdade... Oye, pero na miña casa foi tradición. Mira, miña abuela Alicia facía... E chegábamos ali e dicíamos, a ver, fájovos un guiso de macarróns. Era guiso de macarróns. Home, claro. Macarróns con carne e con patacas. E con patacas tamén. E con Yo- patacas. Ai, ese a mí sí que non Sí. me gustan, pero eso de cocer a pasta hasta que se desfixera, sí que me ten pasado moitas veces. É non mítico. só na miña casa, en outras casas desa que vas con un amigo, veña, sentados aí que vou dou algo de cear. Sí. E traíache aquela pasta que xa era... Puf. Claro. Pero bueno, É gracias que a elas- Dios, hoxe en día xa se sabe facer moito mellor, xa se mellor. Bueno, cociña que- moito mellor e... O que pasa é que miña avó non lle dixas pasta al dente, Porque non ela é comer duro, non lle presta. Non lle gusta. Non lle gusta nada. Bueno, mira, xa temos o noso preve xa rematado. Xa íbamos a apagar o lume, porque esta bechamel, como ben che decía, queda máis soltiña
que unha bechamel dunhas croquetas, non? O único que lle cambiamos é a cantidade de fariña e máis de graxa. Moi ben, moi Poñémoslle ben. máis rebaixada. Mira Pero pa aí, ó. Que vamos cousa a máis ben feita, oiches? botarlle un pouquiño de pimenta. Aí temos. Bueno, funchos colocando así. Ahora hai nos que pasar aí pa Ahora fonte, non? que sí, pero estamos rechando un pouco floxiños, hai que botarlle máis. E ti Máis bótelle chicha, claro, que me como sobrou. si fora pa Como se fora pa min. unha festa. Ti como si fora pa unha festa. Pa o San Estevo. O San Estevo, claro, Sabes? para levar. A verdade é que sí, ó, dixen, estes non enchen o bocado, O San Estevo facíase esa festa moito teño ido eu, pero sempre Sí. non a comer canelóns, a comer cocido. A casa Sí. de miña avoa a Tremuedo. Ah, Aí sempre facían o 26 ou 27, pois facían a festa do San Estevo e íbamos sempre a comer pois esos o cocido, sí, claro. sí. Bueno, Pois sí, Ya temos- pois sí. Moito aprendemos, ó, por aí adiante. Oiches. Bueno, Mira. estes xa me quedaron mellor, mira o preve, Mira, mira como temos, Vou poñer isto para que non se nos estropee a táboa. vou abrir algún destes só que lle botei menos. Non te preocupes que... Mira, vamos a botar un pouquiño do preve debaixo. Mira pa aí. Aquí, vamos a estender un pouquiño, Ah, vale. vale, para... Home, cabero así gordiños dá justo velos. Home, claro. Home, É que estaba facendo é que eso... moi... Sabes, isto falamos de que o orixe dos canelóns ven de Italia. Sí. E sabes como din en Italia? A ver, Que se vas a un restaurante e hai un cociñeiro moi fraco, ali non se come ben. xa. Así que Bueno, xa é matemático, Eu dixo eu mesmo. poñino por costumbre, non é por outra cousa. Claro que sí, eu tamén, Aí está. Moi ben. Pois xa temos listo, mira. Xa temos o preve botado. Biches? Veña, que me quedan estes dous. Maravilloso. Xa os fago, é que estes dá justiño velos só así. Richiños. Así, mira. Aí, con fartura. Home. É que aquí en Galicia xa sabes que comemos... Home. Comemos, vamos, Que somos... enchan o bocado. Farturentos. Mira, ahora vamos a ir colocando aquí. Así. Ai, Pouquinho a vai. pouco. Bueno, Veña, estes dous e xa acabo, ves? Xa acaba a masa tamén. xa acabas a masa. O paté este. Xa estaba... Estaba contado, Estaba aí contada, está. eu non sei se Rafa non se quedaría cun pouco deste paté. Calle, veulle tan boa pinta. Mira. Pero non me dei cuenta e vai ao pouquiño, eu... Tiñalle medo, dixen, Non se te me vai preocupes decir que algo, se caro. Quedaron maravillosos. Mira, pa aí, que ainda boto este pouquiño, Aí veches? está. No, eres a forradoriña, sí, pero ahora Ala. aproveitas hasta o final, Moi ben, mira. A máis nos collen Sí, sustiños. señor. Vamos a facer un oco a este. Bueno, que pintaza ten a bechamel, Pústese. Sí, que Pues mira, pintaza. agora Sí, vamos sí, a sí. botarlle... Outra xa poquinha así, por riba. Así, pero mira. Aí, a ver. Hai que a tarteira xa. Aí. A cubrir. Moi ben. A cubrir. Guau, que escándalo. A isto igual que trae a nena da escola, vimos por aquí, vimos. Xa fixen demais, xa contaba con iso. Xa contaba con que ti xa Hombre, ibas a buscalo o hombre. tupper, mira. Agora cubrimos ben por riba e só nos falta unha cousiña máis. Xa teño o forno prendido. Este para atrás, Teño, si, cuidado non te queimes, vale? No, aí vai. Isto é. Pois mira, agora temos aquí un queixo que é moi parecido a un queixo italiano, o parmellano, pero un Sí. queixo curado galego. Oh. Sí. Ai, pois, bueno, non diría Pois- cara galego. Mira, vamos a botarlle ben por riba. Isto vai dar un toque. Madre Buah. mía, faiseme a boquiña Eu auja. non sei se irás xa a buscar a nena, non sei se te quedarás esperando por eles. Non, marcho, efectivamente. Marcho que me sae cativa das actividades. Pois nada, eu vou nos meter E ao vou por forno ela, vale. e logo xa bato che cascova para que... Vale, e veño probalos. Venga, Isa, chao, graciñas hasta por despois. todo. Nada, a ti. Bueno, xa ves, unha receita sinxela e que podedes facer calquera de vos na vosa casa. E con fartura, non lle choredes como facía Isa. Aí con fartura. Ben, engadimoslle ben de queixo. A min me gusta que teña ben de queixo. Aí temos. Moi ben. Aí vai. Perfecto. Aproveitamos este pouquiño. Aí temos. Listo, xa temos os nosos canelóns rematados. O preve, vamos ao forno. Vinde comigo. Metemos no forno, que xa temos quente, calor arriba e abaixo, 180. Nada, familia, 15 minutiños e vémonos un intre na mesa.
Tomade nota, así se fan uns canelóns de paté de polvo con grelos e bechamel de langostinos. Nunha tarteira refogamos a cebola e os allos picados. Agregamos os langostinos machucándoos ben e a salsa de tomate. Noutra tarteira facemos un bechamel e mesturámolo ca salsa de langostinos coada. Enchemos os canelóns co paté de polvo con grelos. Metémolos nunha bandexa de forno, cubrindo os co bechamel e queixo relado. Para rematar, enfornámolos 15 minutos a 180 graus. Bo proveito! Mirade, familia, que pintaza que ten isto. Non me diredes que non é para tirarse de cabeza. Teño aquí o equipo revolucionado, están a carreira a ver quen é o primeiro que se bota. Bueno, vémonos mañán. Recordade que paso lista.